A chuvia deu onte pola noite unha pequena tregua en Ribeira e a comitiva fúnebre que acompañou o Felipe na súa despedida puido saír no seu habitual acompañamento polas diferentes rúas do casco urbano ata a praza de Pontevedra, onde se procedeu á incineración dos seus restos mortais. O señor bispo de Moldes foi o encargado de oficiar o sepelio, acompañado pola súa eminencia o reverendísimo doutor da Follaseca, o marqués de Cacharrachada e o gobernador do Entroido, o excelentísimo señor Pedro Pateiro. A súa dona, fillos, irmáns e demais familia, tras o cadaleito, choraban a bágoa viva a morte do Felipe, que finaba nesta xornada, tras pasar varios días de troula. Malia a tristura do momento non faltou a música, o ritmo da charanga o Santiaguiño de Padrón, que acompañou tamén á comitiva fúnebre. Ribeira foi unha excepción. No resto de concellos optouse por cancelar as principais actividades de Entroido para a fin de semana, en previsión da mellora da climatoloxía. É o caso de Boiro e Rianxo, que decidiron aprazar as actividades para o domingo, incluindo o desfile o concurso de disfraces e carrozas. Exemplo que tamén colleu o Concello da Pobra, que organizará o desfile o sábado. Outra das citas pendentes do Entroido é o Rally París-Dakar de Noia, que tamén se veu aprazado polo mal tempo. Será finalmente o venres 23 de febreiro. A celebración do tradicional desfile e concurso de disfraces noiés chega este ano á súa 34 edición. Este ano, ademais, repartiránse en premios ao redor duns 8.000 euros.